para garantirse a cuota de poder que necesita para seguir na Diputación. Sodes monecos rotos, todos vos, nas súas mans. Só un desexo máis, xa remato, presidente. Pensade en Silleda, pensade nos silledenses e antepoñelos como fixemos nós a calquera consideración. Marcho alegre, marcho satisfecha, convencida do traballo ben feito e só me levo a dor de ver como se desmorona un futuro engamiñado, unha dor, unha amargura que o tempo curará cos votos decididos de todos os cidadáns. Moitas gracias. Seguimos coa sesión. Ten a palabra o portavoz suplente do grupo do PSDG-PSOE, don Manuel Cuíñez Fernández. Deixen que o portavoz do PSDG-PSOE poida realizar a súa intervención, por favor. Bos días. Eu non escribín un discurso porque sabía que despois de falar a miña alcaldesa, pois... Silencio, por favor. Agradezcolle a ese veciño que se interese tanto por nós. Sabrá el que nós, no tempo que levamos aquí, non nos interesamos nada por el. Aquí estamos debatindo unha moción de censura, unha artimaña que a lei permite, que é discutida por moitos, e que moitos políticos din que se debería cambiar a lei para que isto non existira, pero o certo é que é totalmente legal. Me imagino que cando fixeron esta opción será porque incluso en algún sitio podrá ser hasta útil. Hai varias formas de presentar unha moción de censura. Cando se xuntan dous grupos que concorriron cas súas listas ás eleccións e censuran a outro grupo porque creen que non o está facendo ben e tal. E cando uns aficionados políticos caprichosos se encaprichan, se enfadan e se van do grupo que estaban e se xuntan con outro porque non viron colmadas as súas aspiracións ou porque a súa jefa alcaldesa lle retirou certos cargos. É impensable, digo aficionados políticos, porque é impensable en políticos profesionales isto. Imaginádevos que cada ministro que cesa o presidente do goberno de calquer país que se encapriche se marche para a oposición. Pois non, cesa o presidente do goberno porque é quen ten a potestade de cesalo e de poñerlle cargos e sacarlle. Esta é a única razón que hai para presentar esta moción de censura. Non vamos agora a discutir se hai del goberno ou non, porque sería xa está máis que discutido. Eu simplemente vou analizar un pouco a futura alcaldesa, analizarlle os compañeiros que leve, cos compañeiros que fai esta moción de censura. En primer lugar, como cabeza máis visible, porque é o que estuvo dando as explicacións. Vou analizar un pouco a futura alcaldesa, analizarlle os compañeiros que leve, cos compañeiros que fai esta moción de censura. En primer lugar, Silencio, por favor. Deixen continuar. Que ven sendo a mesma persona que situou o Concello de Silleda no puesto número 1 da súa categoría de Galicia, o número 1 en deudas. Que ven sendo, creo que ven sendo un dos poucos líderes que, depois de gobernar con maioría absoluta 2 legislaturas e perder as eleccións, se mantuvo no cargo, non dimiteu aos 15 días, como fan casi todos, como sería o seu deber moral. E agora ven sendo o que ven dicindo que aquí non se goberna, que aquí hai un desgoberno, cando, bueno, o desgoberno é, pois, en vez de seguir aumentando a deuda, pois, contela ou facer obras, ven sendo que nos ven dando caña desde que entramos aquí. Hai unha palabra no dicionario que significa pícaro, bribón, desvergonzado, que é sinvergüenza, que eu creo que lle viría ben a esta persona. Continúe. Este ven acompañado por... Por favor, deixen que o portavoz suplente do PSDG continúe normalmente o seu discurso, senón verémonos obrigados
ao final, a recordar que hai 8 minutos, simplemente. Escoitade con atención, que me deixan acabar, senón non podo acabar. Isto ven acompañado por 4 concelleiros do seu antigo grupo do Partido Popular. 4 concelleiros que non teño moito que dicir deles, porque eu cando era rapaz son de aldea, pasei moitas horas con miña abuela, e cando era rapaz moitas veces vía algún apeiro que non se utilizaba nunca, e dicía, abuela, isto para que sirve? E eu, non, isto non sirve para nada, non sirve para nada, entón é un trasto inútil. Políticamente, por favor, que non se prolonguen tanto as pausas. Continúe. Políticamente, Dios me librada de meterme na vida personal de nadie, políticamente nestes 2 anos e medio estes 4 concelleiros non lle vin facer nada, nunca presentaron unha iniciativa, nunca defenderon unha iniciativa, polo cual eu comparos con aqueles trastos inútiles que vía na casa da miña abuela. Teño que dicir unha cousa, máis tarde ou máis cedo, aqueles trastos inútiles miña abuela sempre acababa tirándoos po lixo. Entonces espero que a partir de agora sirvan para algo e defendan algo neste concello. E, ademais, pois, trae outro compañeiro con ela, futura alcaldesa, que é o señor Javier Cuiña. E o señor que a mí máis me defraudou, porque eu, de verdad, houve bastante tempo que creía nel, algún error temos que ter todos, que creía nel e botei bastante tempo convencido de que era unha persona sincera. Desde que na última reunión que tuvemos me dixo a cara que lle daba pena, teño que deixar de creer nel porque a mí non me dá pena ningún deles, nin quero darlle pena a nadie. Eu, gracias a Dios, teño o que teño, son o que son, e podía haber sido máis ou podía haber sido menos, pero non quero sentir pena por nadie, e moito menos por ti, Javier. E a señora alcaldesa, a futura alcaldesa, pediríalle, a futura alcaldesa temos escoitado varias veces que non lle gustaba a política e tal, que non... Espero que lle vai acollendo algo de gusto, porque para non gustarlle a política, hai que querer ser alcaldesa. E eu pediríalle a todos que nos deixara quedar a todos en mal lugar, que fixera un esfuerzo por deixarnos quedar a todos en mal lugar, todos aqueles que decimos e pensamos que non vai a gobernar este concello, que vai a ser unha muñeca nas maus de outros. Pediríalle, Ofelia, xa que tuvo a valentía de presentarse e vai ser a nosa alcaldesa, que nos deixe quedar a todos mal, que nos quite a razón e que, por favor, goberne, pero goberne usted, que non permita que lle poña unha foto ali no asiento do despacho e gobernen outros. Para rematar direi que pa min o justiciero máis importante que hai é o tempo. E o tempo neste caso está cuantificado, é ano e medio. E ese tempo, ese ano e medio, non sei onde nos vai a poñer a nós, onde nos vai a situar a nós, pero sí sei que a estes 7 señores os vai a situar no caixón dos malos recuerdos da política de Silleda pa sempre. Por favor, vaya rematando. E acordarémonos desto, por desgracia, unha anécdota máis, unha etapa máis que tuvo que pasar o noso concello, pero acordarémonos con estes señores nas súas casas, dedicándose ás súas labores, que é onde tiñan que estar. Nada máis. Gracias. Non asistindo o portavoz do Grupo do Partido Popular, do Manuel Mato Andón, teño a palabra eu mesmo como portavoz do Grupo Mixto.